E quería destacar da vida e obra de Ángeles Alvariño tres cousas. Primeiro, que era unha muller superdeterminada. Segundo, que era unha muller con moitísimo rigor científico. E terceiro, que tamén era unha muller que sabía combinar a arte e o lirismo nos seus escritos. Ela, en principio, ponse a traballar Ángeles no Instituto Español de Oceanografía. Ali, ademais, vaise a topar co seu primeiro obxecto de estudio, que é un obxecto de estudo fantástico, que é invisible, non pode, bueno, invisible, é microscópico, non se pode ver, non é parte da fauna así máis coñecida, non do océano, pero é moi importante, é o zooplancto. Peixes, anfibios, reptís, aves de sangue quente e mamíferos, cada un de nós portamos nas veas un regueiro salgado no que elementos como o sodio, o potasio e o calcio combinanse en case as mesmas proporcións que na auga do mar. O salón estaba escuro, pero a través dos cristais transparentes escintilaba o mar. Mirei. Nun radio de media milla en torno ao Nautilus, as augas estaban impregnadas de luz eléctrica. E no sagrado, en Vigo, bailaba corpo velido. Amorei. En Vigo, no sagrado, bailaba corpo delgado. Amorei. Bailaba corpo velido que nunca houbera amigo. Amorei. Bailaba corpo delgado que nunca houbera amado. Amorei. Ardora, ardora, ardora. Cando o mar brilla por estes organismos, ás veces son algas tamén, ás veces é fitoplancto, fosforescente, e ás veces é zooplancto. Normalmente é un resplandor verde azulado. Zooplancto luminoso onda tarxetas de crédito. O caduco onda o larvario, e voilà, facemos a fotosíntese do bisfenol A. Somos plastiplancto, unha sopa de letras en nome. Lencia Eugenioi, 1984, dedicada ao seu marido, Eugenio Leira. Voctia Curuae, 1968, dedicada a súa filla Ángeles Leira polo seu nome familiar, Curu. Necto Carmen Antonioni, 1983, dedicada aos seus pais, Carmen e Antonio. In the privacy of bowls, do it, let's do it, let's fall in love.
Moitas grazas.